Atopámonos aquí no pobo de Bouteiro, que é unha aldea da parroquia de Sagra, do concello do Carballiño. Neste pobo foi onde é o berce onde se fixeron estes aparellos os molidos. A miña vinculación con este oficio é que eu son filla dun molideiro, inda que el aprendeu como autodidacta, non lle ensinou ninguén. Había aquí uns señores, uns veciños, que se dedicaban a facer os molidos. Era o señor Marcial, o señor Miguel, o señor Manolo, uns cantos veciños. Meu pai, pois, debía traer un pouco así a elaboración de como se facía o molido. Entón, iba para a casa onde os facían e il miraba, e un día ocorreuselle facer a il un molido. Ensinoulle ao señor Marcial e dixolle: rapaz, fai moitos como este, porque está moi ben. E a partir de aí, il non fixo molidos para gañar diñeiro ata que se casou. Il axudáballe ao cuñado, axudáballe aos veciños, os que facían os molidos, pero el non os fixo ata que se casou. A partir dos 35 anos ou así foi cando ele empezou a facer molidos, porque os molidos, para que eran os molidos? Pois eran un pouco para sanear un pouco a economía familiar, porque daquele traballaba no campo e, os ingresos non eran moitos. Entón, pois un pouco no verán, o período de facer os molidos empezaba en xullo ata setembro, porque era a época en setembro cando se facía a vendima. E onde facían os molidos? Pois facíanos na casa, nun determinado lugar, xa preparado para a súa elaboración. Entonces, que material utilizaban? Pois utilizaban a palla do centeo, cando se cortaba o centeo, despois esa palla utilizaban tamén madeira de piñeiro para facerlle os cornos, utilizaban tamén bimbios, que tiñanos que ter nunha poza con auga para despois abrilos e coselos. A zona de comercialización dos molidos era o Ribeiro. No Ribeiro, nos povos de Esposende, Lebosende, Cuñas, Osmo, Beresmo, en Ribadavia, sobre todo Ribadavia. Ribadavia era, como había a feira do 10 de setembro, que era próxima, perto da vendima, era onde eles máis comercializaban os molidos. Os domingos facía os molidos para ir andando dende a Fraga, non sei se coñecedes o pobo da Fraga, iba andando, camiñando cunha dúcia de molidos ao lombo e levábos nun feixe e vendíos, pois, ou ben en Cuñas, iba andando ata Cuñas, ou ben ata Esposende ou ata Lebosende, eses povos todos. Eu recordo os últimos molidos que vendíos da moneda de antes, era a 20 pesos, que eran 100 pesetas. Pero, ao principio, cando vivían aquí en Bouteiro, a 2 pesetas valía cada molido. Implicábamos todos. Nós somos 3 irmáns, meu pai facía, vedes, esa parte de arriba que ten, eran unhas restras larguísimas que facían, e nós tiñamos que ir dando pouquiño a pouquiño unhas palliñas para ir facendo a restra, que era de 3 metros de longo. Entón, había que botar a mellor unha mañá inteira de pé, dándolle para que il fixera esa restra. A mellor na mañá facía 11 restras. E despois, era o seguinte proceso, era de chamabanlle arrochar. Que era arrochar? Era, pois, ir nunha tabla grande, puñía ali, preparaba o que é a parte de abaixo, que é con palla, facíalle como unha especie de cabeza, e logo cun couso metíalle os cornos, e quedaba solamente o que é sin os bimbios, quedaba así o molido, debes ter na foto tamén. Entón, despois, unha vez que facían o proceso ese, e cosíano cunha subela. Unha subela era como un aparatiño así de... como unha... tiño ali no coche, despois ensinóvelo como é. E iba a cosir, iba facendo así os buratos, e iba metendo o bimbio, iba metendo,
E, bueno, ao mellor no día facía 4 molidos, que xa era bastante. Sí. Despois había outro material que era a xunca, que en Ribadavia preferían os molidos de xunca cos de palla, porque os de xunca eran moi flexibles, para poñerlos así, porque o molido colocabas así aquí no que é na cabeza, e os cornos necesitaban os pesos que levaban. Pois se levaban os culeiros das uvas, que antigamente utilizaban culeiros ou cestos, entonces os de Ribadavia preferían mellor o material de xunca, porque eran moito máis delgadiños os molidos e eralle moito, porque xa encima do peso, o molido pesaba moito, pois se xaban molido, porque molía todo o corpo. Pois levo 20 anos, eu os domingos non toco, toco automático. Só sai de fondo vou tocar, cando me chaman vou tocar, se é domingo, se é día santo, o día que sexa. Estou disposto aos 365 días do ano. Porque ando buscando un campaneiro, porque claro, eu tiño 82 anos, non vou durar toda a vida. Gostaríame que entrara un de novo para que quedara a parroquia con servicio, que non lle faltara este servicio que dou eu. Entonces, non hai quen se queira poñer neste rollo. Eu estuve no moinho, cando había moito apuro, tiña que dormir no moinho para moerlle a fariña a xente, porque había que entancar que non chegaba auga corriente. E despois se entancaba e había que estar ali para estar cheo o tanque, abrilo e moer e volver tapar para que volver a encher. De outra cousa eu non teño máis que dicir. O moinho tiña 2 moas, había 2. Un era para moer o centeno, que salía moi bo pan, e outro era para moer o maíz, pero moíase máis todo no maíz, no do maíz, que no outro, algúns querían e outros non, porque non rendía tanto non rendía tanto e moitos viñan de o comprar, que non o tiñan eles por si. Viñan da Boulla, de Trabazos, de Povadura, da Cabana, de Confurco, da Áspera e de Villanfesta. Para min era entretenida, porque sempre había xente ali, polo día que cando chegaba a auga ben, pois esperaban e
E pasábamos ali o tempo. Eu calcetava, ou fiava, ou nada, según houbera as cousas para facer. Aquí un solo, esta casa era sola. Despois, arriba, no pueblo, había 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E agora hai 1, 4. Cando era nena estaba a miña abuela. Despois a miña abuela morreu, despois partiron a casa e o muiño, cada un tiña unha semana. Pero despois o que era a miña tía dixo, bueno, pois que viña eu e era eu a que moía. E despois foi cando xa empezaron a vir os panadeiros, aí xa se acabou moi. As crozas eran unha cousa moi útil aquí na montaña, usábanse moito cando chovía para ir coas vacas para o monte, para que se faían de abrigo, a máis tornaban a agua, acompañado coas polainas que se puñan nas pernas para que a auga non traspasase o pantalón, era unha cousa superútil. Faíanse de 3 tipos, unhas de rodilla para baixo, que abrochaban cunhas hebillas, que se faían un nudo no mesmo cordón e enganchaban a hebilla, outras que deslobaban o xeito da rodilla, así en redondo, e outras que iban en forma cuadrada, que tamén levaban unha hebilla na parte de arriba da rodilla para que se sujetaran á perna. Esas eran os 3 tipos que se faían. Íanse con xuncos, se íbanse buscar, había nos humedales, por aí, os xuncos tiñan un proceso que había que, de verdes, había que amazalos, logo botalos a secar, cando estaban secos guardábanse, e despois, cando se recollían era no mes de julio e agosto, e pois cando se elaboraba era no inverno. E faíase todo ese proceso para que fosen mellores de traballar, porque senón faíanse moi duros por dedos. Cando se collían os xuncos, nos humedales, traíase, atábanse así en mañociños, e despois con estas mazas, mazábanse para que quedasen armajados para serem mellores de traballar. Quedaban moito mellor elaboradas as crozas, ao preparalos con estas xirmas. Mazábanse ben e depois botábanse a secar. Collías unha pedra que chamaban un mazadoiro, era onde se puñía ali a mollada dos xucos, e depois con isto empezábase polo fondo hasta arriba. Isto faise en dous tempos. Depois aquí hai uns cordós que se unen aquí arriba neste borde e quedan colgando aquí, e termínase de faer a parte esta de arriba,
que é a que cubre, que sería como un chaleco que se pon por riba da outra roupa. E despois distes cordós enganchas isto e síguese, deixaselle aquí un hueco para meter os brazos, que é o que fai como un chaleco, e despois síguese traballando para baixo, vais ancheando aquí. Botase unha cantidad de xuncos no cordón, neste caso aquí máis arriba, e despois aquí abaixo vanse metendo a menos, para que anchee. Onde se mete en cada nudo destes un mañuciño de cordós, aquí abaixo repártese para dous, para que faga ancho. Que é a forma de anchear o sitio para que día o vuelo para todo alrededor para taparse un. E que despois chegando abaixo vanse deixando estes por riba para que estes vayan despedindo a agua uns hacia os outros, hasta o suelo. Pois no suelo, no fondo da perna é onde van as polainas que son as que despiden a agua hacia os zocos, para que non entre para dentro a humedade ao pantalón. Este é o misterio da croza. E un artiluxo moi útil porque tornaba o frío e a agua cando se iba coas vacas para o monte. Pois a última croza que fixen ia ter 21 anos, que antes de ir á mili fixen. Fixenha para un señor de un pueblo de Trabazos, que apellidaba Sucha, pero era moi nombrado polo Rucho, e aquel home faíelle sempre, cada ano unha. O mesmo material faíase para as vacas cando parían, que se faía un chirma así largo e colgaba para dous sitios. En vez de como este carapucho cerra por atrás, aquel iba aberto por adiante e por atrás. E só se faía dous laterales, para que tapase dun lado e do outro o lombo da vaca e botaballe a auga fora, que nese caso botaballe un cinto para que non caera e para que botase a auga fora para que nunca mollase o lombo. Unhas vergas faían os bozos para a vaca cando se iba que había que pasar por un sitio por a finca de outro que tiñan millo ou patatas ou outra cousa, para que non botase a boca a nada, puñaselle este bozo, levaba aquí unhas cordelas e atábaselle arriba a cabeza, e xa a vaca quedaba aislada de poder comer eso. E este pequeniño era cando se levaba a vaca á feira para vender a vaca e o becerro, e para que non mamara polo camiño, para que a vaca ao chegar á feira lucira unha boa ubre que tiña. Para que non se lle torcera se lle mamaba o becerro por algunha teta. E fixen cestos de mimbres, faía moitos, e faíos tamén de vergas que non levaban mimbre ningún. Faía uns pequeniños que cocíanse as mimbres para lle quitar a piel, para que era onde levaban as mulleres as cousas da calceta, cando faía como calcetaban moito, levaban aquel cestiño cando iban coas vacas e na casa tiñan ali as cousas todas guardadas dese traballo. Ese cestos era que faíase dun pau, faíase unhas verjas que se rachabas, quentabas no forno, rachabas e despois empezabas a tecer con estes mimbres, doblábanse as verjas para poder empezar a parte de arriba. Depois faíase este remate que eran moi útiles cando era na colleita das patatas e do millo, botábanse as patatas aquí para leválas hasta o carro, desde a finca onde se estaban arrancando. Usábano de banastrillo cando levaban as comidas aos eidos que andaba a xente traballando, usábano para varias cousas, que máis ben para o asunto da labranza o que se usaba era isto de mimbres.
falamos do mediados do siglo pasado, cando o home da luz, como normalmente nos chamaban nas aldeas, andábamos por os povos lendo contadores, anotando nunha libreta e cobrando recibos. Esa era a función do home da luz, ou dun cargado rural que se chamaba máis oficialmente. Eu daquela, por razóns familiares, quedeime aquí na zona esta, tiña 1500 abonados, hoxe chamados clientes, e tiñamos días fixos para ir ler e cobrar os recibos. Na época de inverno encontrabas a xente nas casas, na época de brao, por a tema de agricultura, deixabanche as portas abertas e os cartos do recibo encima da mesa ao lado do contador. Os contadores non estaban como hoxe fora, estaban dentro, incluso nos cuartos de baño ou nos VCs que había, que cuarto de baño daquela había poucos. E andábamos a pé, faíamos o recorrido, normalmente tiñas unha lectura de uns 70-80 clientes abonados naqueles tempos diarios, e era o noso cometido. Si surgía algunha avería, pequena avería, tanto doméstica dentro da casa, do contado para dentro, que era particular, como fora, levabas uns trepadores e un cacho de cobre para poder reparar, e un alicate e unha chola para reparar a mellor unha pera, un interruptor. Bueno, esto, así. Mira, aquí é onde se ve a dureza. Cambia de color, vai correndo para arriba. Non sei se pode ver aí. Esto sí. Bueno, empecé no ano 60 a traballar con meu pai. Despois de salir da escuela, iba á escuela por as mañás e por a tarde, pois iba xa para o taller, para onde era. E así foron como empecé, porque descendo de familia de ferreiros, e para seguir a tradición,
pois tamén fun ferreiro. O ferro estuvemos desde os 60 o sea, seguiuse traballando hasta que se cerrou, pero menos fuerte, porque despois compaginábamos o ferro co aluminio. Pero así ferro solo hasta anos 69, 70. E dos 70 para diante, pois foi xa cando se empezou co aluminio e foise deixando, xa había tamén menos traballo de ferro, porque deixaron de facerse as ventanas que se facían de ferro e empezaron a facer de aluminio. E así foi, porque antiguamente, cando empezamos, a fragua estaba encendida desde a mañá á noite. Nos 66 empezaron a vir as ventanas de ferro, cando foi aquí o boom da construcción, que se fixeron muchísimas ventanas de ferro. E logo xa nos 70, xa foi cando se empezou, si, nos 70, máis ou menos, co aluminio. E xa se o ferro foi quedando, ou sea, xa traballos puntuales. No ano 60 estuvemos en Calvo Sotelo 23, número 23, hasta o 66, 67. E logo pasámonos para detrás do grupo, que a calle non tiña nombre, hoxe chamase Barrio San Benito. Daquela non era un camiño. Cando nós fomos para ali fomos dos primeiros pobladores, había un camiño que despois abriuse unha calle e fixéronse aqueles edificios todos que hai por ali. Xubileime no 2013 e por non quedar descendencia co taller, pois cerrouse a empresa. does the boogie, gets so free, and he really gets to do it solidly. You mean he really gets to do it solidly? Vamos a ver, no ano, vamos a ver, eu viñen a Leiro ao cine que eu vivía en Lebosende, neste pueblo que hai aí arriba. Recordo ver películas con 11 anos, viñen a ver Ben-Hur no ano 1963. Recordo que o cura pois animou o sea, dixo no altar que botaban esa película, que se debería ver, entón viñen con todos os chavales de Lebosende e tal. Recordo me costaba a entrada 3 pesetas. 3 pesetas para general e costaba 5 butacas. Bueno, eu despois, aos 2 anos ou así, viñémonos a vivir aquí a Leiro e tal, e seguín indo ao cine. Pero logo despois, cando no ano 66,
Conocín o fillo do empresario no instituto. O primer día que fun ao instituto, conocín o fillo do empresario que tiña o cine aquí en Leiro. E me dixo, se queres ven o domingo para ali, porque eu non podo salir e tal. Bueno, fun, vin a máquina, que por certo esta máquina que teño detrás de min, bueno, foi vela e, non sei, creo que foi un flechazo, non? Fun o domingo seguinte, entonces empecé, pois, a axudarlle a darlle a volta aos rollos, logo, pois, iba mirando como era aquilo. A verdade é que non tiñamos moita idea, porque non... Eles tamén era o que lle había enseñado un operador que estuvera ali e tal. Total, que fun indo todos os domingos e estuve en 7 anos. Ao cabo dos 7 anos, tocou ir a facer o servicio militar, isto era no ano 73, en outubro, tocoume para África, entón xa dixe, bueno, por un ano adiós cine. Resulta que eu estaba facendo ali o servicio militar e miña nai me mandaba cartas, me dicía, pois poñen tal película e tal. Eu, por suposto, en Melilla, que foi onde fixen o servicio militar, eu me iba a ver todas as películas que poñían nos cines ali e tal. Logo, pois, estaba o mellor se cadra ali vigilando que non entraran os moros no cuartel e tal, e eu estaba pensando en que cando viñera que iba a coller o cine ese, porque miña nai logo me dixo que o habían cerrado no 74, en maio do 74 había cerrado. Entón cheguei aquí e falei co empresario e claro, pedían bastante por o traspaso, non? Me pareceu moi caro, estaba moi deteriorado, non tiña calefacción, as butacas de madeira bastante destarteladas, e a máquina, pois tamén había que facer unha reforma para pasar a película seguida e non facer tantos descansos e tal. Bueno, pois mo quitei da idea, logo me quitei o carné de operador para traballar como profesional e conseguín ir a traballar a Vigo a empresa Fraga. Primeiro estuve 3 meses en Villa García, no Teatro Cervantes, logo me marchei a Vigo o día 1º de enero do 77 e me tocou de traballar no García Barbón. Estuve, pois, prácticamente hasta que cerrou o García Barbón, que foi no 2000, no 77, no 82 cerrou. Logo seguín na empresa Fraga, estuve no Fraga, no Plata, no Vigo, e logo últimamente en Vía Norte, ali estuve 2 meses, pero xa tiñamos porque logo me volveu vir a idea de volver coller ese cine, tampouco foi posible, entón convencín a meu pai e fixemos o cine este tal. E logo, pois, desde aquela, pois, xa todo o tempo aquí, o sea, hasta hoxe. Tuven aí en 2000, me parece que un ano cerrado ou algo así, porque era bastante difícil de dar sostenido, isto estaba perdendo un montón de diñeiro. Logo despois foi cando empezaron a falar de que viña o cine digital, e tiña o cine, incluso había convertido pouco menos que nun garaxe, non estaban as butacas todas levantadas, meu hermano guardaba o coche ali, e, bueno, me empecé a conseguir os andamios, o pintei de novo, tuve que reparar prácticamente todo, modernicei máis a máquina e tal, e volvín a abrir outra vez, e coincidiu xa de que Ribadavia e Carballiño habían cerrado os cines. Entonces, logo despois, ao cabo de 2 ou 3 anos, é cando metín o 3D, que foi un exitazo ca película de Avatar, e pasaron casi, en 2 meses e medio, casi 7.500 personas pasaron por aquí. Aquilo era traballar día e noite, os teléfonos non paraba, a xente quería entradas, porque logo había unhas colas tremendas, e bueno, foi un pouco a historia de eu traballar nesto. Levo 7 anos jubilado, que debería xa deixar isto, pero de momento sigo. Teño un convenio coa Seguridade Social, teño a obligación de ter un empleado, e seguir cotizando como autónomo, non toda a cuota inteira, pero unha parte. E é un pouco a historia de como empecé no cine. Luminoso, atravesa a banda sonora, e aquí dentro leva unha fotocélula. A fotocélula é casi como un panel solar que, según a luz que recibe, produce electricidade. Entón, según as señales que leva na banda sonora, fai todo o sonido, é unha señal moi débil,
ten que levar un Presley, como un pequeno amplificador que amplía un pouco xa antes, na máis salir da célula, e logo paso ao amplificador e aos altavoces. Aquí abaixo leva un embrague, que é para que a imagen, ou sea, a película cando empeza aquí, empeza con moita velocidade, porque ten moi pouco, pero cando vai aquí, xa vai andando máis despacio. Entón, isto, aunque a máquina este girando, isto se pode parar, por medio de uns cueros, que son os que van empuxando a bobina. Aquí é onde se forma a luz, que originalmente isto era por carbón, por unhas barras de carbón que daban luz e iluminaban a pantalla. Eu lle puxe unha lámpara para non ter que andar usando os carbón. Isto levaban os cristales parecidos aos que se usan para ver o sol, para ver o eclipse do sol, que hai que para que non che daña a vista. E por esta chiminea o que saliera o fumo do carbón ao arder. Urbanística cuyo interés se mantiene inalterable. En la Escuela Central de Educación Física de Toledo, Cando puxen o proyector digital, que xa digo, primeiro fixeron os intentos cun proyector que era bastante barato a través dunhos ordenadores e tal, pero bueno, iso non chegou a funcionar porque as distribuidoras non se fiaban de que iso fora, de que non lle copiaran as películas, querían unha cousa máis segura e tal. Total que logo pois unha empresa por 50.000 euros poñía todo o que era o sistema digital con 3D. Resulta que, claro, eu non tiña o diñeiro e dixen, bueno, pois voume arriesgar. Falei con outros cines e entonces me dixeron, bueno, pono ti primeiro, si dá resultado, poñémolo nós e tal. O sea, eu me sentí un pouco un conexo de indias, pero dixen, bueno, mira, o que dá primeiro, creo que dá dúas veces, vou a meter no lío e tal, e fun ao banco a pedir 50.000 euros, entón, claro, o banco me dixo, foi xusto no banco que había aquí no pueblo e tal, e entón me dixeron, eu quixeno pedir a moitos anos, non a 15 anos, por si salía mal, pagar unha cuota máis pequena e tal. Bueno, total que tuve que levar a escritura da casa, tuve que irme irmão como aval, que el tiña nómina. E bueno, dicíame moita xente, non sei como durmes tranquilo, non sei que, bueno, tiña suerte de que durmo moi ben, non tuve problema. Total que pasados, claro, empezou a funcionar, isto puxera o 3D, puxero no mes de en noviembre, e logo en diciembre, enero, e a mediados de enero foi cando veu a película de Avatar e empezou a vir tanta xente e tal. Entón, eu o que facía no banco era levar todo o que iba ganando na taquilla e me dicía o do banco si quería, ou sea, que a cuota fora tal, pero o que quería era que me rebaixaran a cuota, non? E, bueno, total, que ao cabo de 2 meses, un que fundou Disney en España, ou sea, Buenavista, e a través dun empleado, eu dixen, porque me dixeron, e se che sale mal cando me iba a meter nese lío e tal, dixen, hombre, se me sale mal vendo unha finca que teño de 8.000 metros e tal, que ten un muiño, e me dixo, ela, pois, mándame unhas fotos de como é a finca e tal. Bueno, total, que yo comentou o jefe, e ao final o jefe de Disney aquí en España comprou unha finca, foron 24.000 euros, a finca con muiño e tal, entón xa paguei parte do proyector, e ao cabo de 8 meses de haber pedido o préstamo paguei os 50.000 euros. Entón xa me quedei tranquilo, xa con ganas de meterme noutro lío, que pasa que de momento naquele momento non apareceu outro lío. Se fora hoxe metíame a un que o teño en mente, pero que me queda o proxecto un pouco grande, non? E cuál é ese proxecto? Pois xa o sabedes. O film. O antigo cine. Pero non, penso, dixo-me outro día, ti o corazón diciche unha cousa e o bolsillo diciche outra. E a cabeza. E a cabeza, claro. Pero non se me quita da idea, non? E por iso estou axudando ao home a que o venda
para que se me quite a idea da cabeza, e que o tiren o que fan o que era. Porque fan os apartamentos e así se desaparece. E entonces, mira, el bicho acabou a rabia. mira, en Cuba, a miña familia, que veñen agora o mes que ven, viviron ao lado dun cine, ao lado dun cine Coloso da Habana. E tirárono, era un cine precioso, tirárono e fixeron apartamentos. Xa non existe. Xa non existe.